A Fundación Vicente Risco, con ánimo de chegar a todos os públicos e colaborar coa consecución dunha sociedade máis inclusiva, ven de editar o libro Galicia é un mundo onde se recollen 50 citas do autor no sistema Braille para facelo accesible ás persoas con discapacidade visual, unha obra que ven de entregar a Biblioteca Nós. Entón, nos víamos que non tiñamos ningún contido na Fundación para as persoas con discapacidade visual e decidimos pasar á acción. Pasar á acción, escollimos este libro porque son 50 citas e, digamos, unha forma, digamos, fácil de achegarse a Risco para todo tipo de públicos e son citas extraídas de toda a súa obra, tanto da parte, digamos, máis coñecida que a parte de teórico político e de etnógrafo, como desa outra parte de xornalista, de escritor de artigos que para min personalmente dá unha dimensión máis ampla de Risco e que tamén algunhas desas citas son aquí están sacadas tamén de Leria, da introducción que fixo el, do limiar que fixo el para Leria, están sacados de toda a súa obra. Trátase dun texto que xa está dispoñible en 10 linguas distintas de todo o mundo e agora ábrese a este colectivo e pasa a formar parte do sistema de préstamo das bibliotecas públicas galegas. Nos nas bibliotecas públicas da Xunta, que pertencemos á Xunta, temos un servicio de préstamo intrabibliotecario. Entón, o ternos un libro aquí nestas condicións de un libro en braille de Vicente, co autor é Vicente Risco, pois calquera biblioteca, calquera persoa que necesite ou que quera consultalo pode solicitalo e nos enviamos a esa biblioteca como se fose, e collelo ali e devolvelo como se fose na biblioteca de Ourense. As bibliotecas traballan tamén baixo a perspectiva da inclusión. O importante é ter unha oferta. Eu entendo que a demanda tamén se crea cando a xente ve a posibilidade de acceder a este tipo de contidos. E, ademais, é interesante e importante, sobre todo, que todo o mundo acceda a estes contidos en igualdade de condicións. Nas bibliotecas intentamos ser o máis accesibles posibles, nos espazos, nos contidos. É interesantísimo que a Fundación, unha fundación como a Vicente Risco, achegue e publique obras en galego, neste formato en braille, para que tamén as persoas que teñen discapacidade visual poidan acceder sin intermediarios, é dicir, directamente a este tipo de obras, de publicacións. Baixo esa mesma perspectiva inclusiva, a Fundación ten planteadas varias propostas. En setembro temos prevista unha visita guiada á casa con linguas de signos para que as persoas xordas podan tamén coñecer a casa con guía. Fixemos un labor tamén de adaptación da casa para que as persoas que teñen dificultades de mobilidade tamén podan acceder e temos previsto tamén, en colaboración coa ONCE, ver de que maneira podemos facer tamén a casa máis accesible ás persoas con discapacidade visual.